a este acto de presentación do libro de Áurea Sánchez, As Marías de Santiago. Pero antes de nada, pois, boas tardes, noites a todos e a todas, e moitas gracias por acudir, por achegarvos a esta presentación deste libro de Áurea Sánchez. Recuperar a dignidade. Isto é o que a tarefa que nos corresponde neste tempo democrático ao respecto de Maruxa e de Coralia Fandiño Ricard, popularmente coñecidas como as Marías. Dúas mulleres que durante tanto tempo sufriron, foron humilladas e acosadas a partires da rebelión militar do ano 36 e hasta finais dos anos 70, onde rematou a ditadura franquista. A sociedade de Compostelá, durante este período, mostrou, temos que recoñecelo, unha enorme pasividade e desinterés pola súa situación persoal e familiar, salvo algúns casos excepcionais, que axudaron a que estas mulleres poderan seguir sobrevivindo e paseando a partir dos anos 50 a súa liberdade e rebeldía polas rúas de Santiago. Foron, sin dúbida, un exemplo de coraxe e valentía como mulleres e cidadáns, dado o contorno social e político da época e considerando o papel da muller de entonces e a cobardía dunha sociedade secuestrada cívicamente. Morreron cando apenas agromou a democracia no noso país e foron soterradas en dúas sepulturas distintas. María, coa súa nai e irmáns, na número 991, e Coralia co seu pai na 3196 do cemiterio de Boixaca. A sociedade compostelán débelles unha reparación. Sin dúbida tamén a outras e outros moitos que perante tantos anos foron esquecidos e ignorados, amén de perseguidos e acosados, e que pagaron coas súas vidas a defensa das libertades democráticas. Estou pensando aquí, entre outros, pois na familia Pasín, especialmente. Mais, neste caso, teñen unha significación especial polo feito de ser mulleres, por seren xente humilde e pola continuada represión e acoso a que foron sometidas durante tantos anos. O inicio desta reparación non ten lugar hasta o ano 1994, ca inauguración da escultura de César Lombera na Alameda de Santiago, destiño final do seu paseo diario dende a súa casa da rúa Espírito Santo. Que paradoxa, cando a Igrexa Compostelá foi cómplice da súa humillación. Esta escultura, impulsada polo alcalde Xerardo Esteve, rematou cun acto cidadán que reuniu a moitos vecinos de Santiago e personaxes da vida local. Mais a súa historia seguía sendo ampliamente descoñecida, ainda que a partir de entón, deste ano 1994, xenerase unha crecente necesidade de coñecer e afondar na súa vida e na súa historia, sobre todo cando poetas como Bernardino Graña, Manuel María ou Rosalía Morlán dedicaron sendos poemas. Non é ata o mes de febreiro do ano 2013 cando un novo aldabonazo aparece
en Compostela. Casi que 20 anos despois da inauguración da escultura e 30 da súa morte, cando un artigo do falecido periodista hoxe, Nacho Virás, no diario A Voz de Galicia, pon de manifesto que os restos de Maruxa e Coralia Fandiño xacen baixo unha ruína en Boixaca. O texto moi breve que vou ler deste artigo de Nacho Virás e o seguinte: 30 anos despois, na memoria de Coralia e de súa hermana Maruja perviven na escultura de César Lombera instalada en la Alameda. Cada cierto tiempo se les da una mano de pintura para que los turistas se retraten a discreción con esas dos extrañas mujeres sobre las que los visitantes apenas saben nada. Sin embargo, los turistas raramente acuden a Boixaca, donde descansan miserablemente sus restos mortales. A verdade é que o artigo continúa, pero en este caso a sociedade civil de Compostela deu cando menos de reaccionar. E así, de xeito inmediato, o Ateneo de Santiago acorda impulsar a colocación dunha lápida mortuoria na sepultura que recoñecera a súa dignidade. Atopa a colaboración de outras entidades cívicas e culturales, a Asociación Cultural do Galo, a Asociación de Marmoristas, o escultor Manu García Torrens e o propio Xerardo Estévez, que como arquitecto se encargou de diseñar en granito e mármol esta lápida que despois de solventar moitos problemas burocráticos permitiu que as Marías estiveran na mesma sepultura e tiveran un novo recoñecemento cívico nun acto celebrado no mes de xuño de 2014 ao marxe, eso tamén, dun concello que andaba a deriva da man do Partido Popular. Pero seguía sendo necesario afondar no coñecemento destes dous símbolos cívicos de Santiago, e por eso é tan importante o libro que hoxe presenta Áurea Sánchez e que elaborou ao longo deste derradeiro ano 2017. En primeiro lugar, porque ven a cubrir unha necesidade de información e coñecemento dos persoaxes, da súa vida e da súa historia, que se botaba en falta. Mais, sobre todo, por canto que ven a ser outro fito máis na recuperación da dignidade destas dúas mulleres. O libro analiza o seu entorno familiar, mais tamén o da época que lles tocou vivir, dende finais do século XIX, donde agroman os primeiros movimentos obreiros e artesanais en Compostela e as actividades sindicais na que os seus irmáns participaron activamente, tamén é certo do vello Xosé Pasín, e polas que foron perseguidos a partir da sublevación militar do ano 36, dando pé a que a familia Fandiño Ricard, neste caso, fora tamén acusada e humillada de xeito continuado. Tamén o libro toca a situación da cidade e a sociedade de Santiago. A situación de estancamento económico e demográfico no que vive a nosa cidade a partir de mediados do século XIX, derivada, por unha banda, da organización territorial en provincias feita polo goberno de Madrid no ano 1833, que significou unha pérdida de peso político de Compostela no conxunto de Galicia. Pero tamén a enorme losa que era a influencia ideolóxica, social e política en todos os ámbitos municipales da Igrexa compostelana. E a miseria na que vivían amplios sectores sociais e de traballadores en Santiago naqueles tempos, entre outros elementos a considerar a amén do oscuro período do realismo. O libro tamén contén un amplo conxunto de referencias bibliográficas de gran interés
para afondar tanto no conhecimento do entorno social e político da época que lles tocou vivir as Marías, como os propios personaxes. En definitiva, penso que o libro contextualiza adecuadamente a situación social, religiosa e política do tempo en que viviron Maruxa e Coralia, e contribúe de modo importante ao mellor coñecemento da historia destas dúas mulleres, así como aportar un novo elemento de recuperación da súa dignidade. Por todo isto, me permito recomendar a todos vostedes a súa adquisición, contribuindo así a que podamos ter unha imaxe máis xusta das Marías de Santiago. E remato dando algunhas pinceladas do currículum da autora, de Áurea Sánchez, licenciada en Ciencias da Información pola Universidade Complutense de Madrid e doutora en Periodismo pola mesma universidade, cunha tesis sobre a trascendencia e repercusión da información periodística das leixes de igualdade e contra a violencia de xénero, o cal reflexa moi ben unha liña feminista clara no seu labor científico. E tamén máster en radio, xornalista con máis de 30 anos de exercicio de profesión, desenvolveu o seu labor en Radio Madrid e Radio Galicia, da cadena SER, formou parte tamén do equipo fundador da Radio Televisión de Galicia e foi corresponsal do diario catalán A Vanguardia durante 5 anos. Dende 1986 foi redactora da Televisión Española en Galicia desde o ano 2009, donde, precisamente a partir deste ano, comenzou a recopilar información sobre as irmáns Fandiño, para completar un traballo para un máster en Igualdade de Xénero impartido pola Universidade Jaume I de Castellón. O traballo foi convertido en libro titulado Representación da identidade femenina nos medios de comunicación As Marías de Santiago de Compostela, que foi publicado pola Asociación de Periodistas de Santiago. É autora, ademais, de 2 novelas, Destino Cancún e La vida en 1000 pedazos, publicados tamén nos últimos anos. Pertence á directiva da Asociación de Periodistas de Santiago, donde é presidenta da Agrupación de Mulleres Xornalistas. O libro que de seguido vai a presentar, e estamos desexando escoitala, ven de ser publicado pola editorial libros.com e recibiu o apoio de máis de 150 mecenas. Non quero rematar a miña intervención sin darlle os meus parabéns á autora do libro polo traballo feito e o esforzo realizado e a todos vostedes pola súa presencia nesta área. Moitas gracias, Pancho. Boas tardes e gracias por vir a esta presentación. Seguro que estades expectantes por saber das irmáns Fandiño, por iso estades aquí e interesadas por este libro. Pero agardo non decepcionarvos se non traio máis anécdotas curiosas das que se contan por Santiago, destas dúas mulleres. Non era este o meu objetivo. Como vedes, é un libro pequeno e fácil de ler. Pretende ser unha descripción curta e concisa da vida de María Coralia Fandiño Ricard. Nesta presentación vou abordar algunhas cuestións reflectidas no libro ou que están implícitas de alguma maneira, pero sen desvelar o contido de todo. Os apartados principais van ser o tema, as fontes de información, a cuestión de xénero, as fotos, os feitos e as opinións, exposición de detalles, o espazo privado e público, algunhas rúas de Compostela na vida das Marías, os restaurantes, bares e cafeterías, os cemiterios, as anécdotas e a dedicatoria. Comezando polo tema. En primeiro lugar, o tema das Marías en sí mesmo está considerado un fenómeno que merece explicación desde diversas disciplinas. Xa o teño abordado hai uns anos
como dixo o Pancho, nun traballo académico para un máster de xénero, pero agora o que pretendía era escribir un relato histórico sinxelo e práctico que servira para dar resposta inmediata e clara sobre quen foron as Marías, xa que logo as ansias por saber destas dúas mulleres de Santiago non para de medrar. Relativo ás fontes. Aceitadas as testemunhas que non tiñan máis que anécdotas que contarme e indo a outras que me aportan ou que me aportaran algo máis indicativo das protagonistas, non foi tarefa fácil. Cos datos que tiña reunido de anos atrás, ainda pasei meses investigando, comprobando referencias e publicacións sobre os irmáns. Nalgúns aspectos puiden aclarar dúbidas e noutros aspectos tiven que conformarme co que xa se sabía. De calquera modo, o meu agradecemento ás fontes consultadas por escrito ou por teléfono, e especialmente as que me deron información de xeito presencial. Teño que agradecer a persoas aquí presentes que colaboraron no aporte de información nova que se introduciu nesta publicación. Hai testemunhas tamén que están ausentes, as que igualmente lles agradezo a paciencia e vou facer para que no libro apareceran todos os puntos de vista sobre este tema chamado Mito das Marías. Neste apartado é de agradecer, como digo no libro, a colaboración do Ateneo de Santiago, non só polo que ten feito para manter viva a memoria de María Coralia, senón tamén pola información que me aportaron sobre algúns membros da familia Fandiño Ricardo. Unha cuestión de xénero. Como sabedes, das Marías falase moito, pero na maioría dos casos faise de oído, sen contrastar os feitos e sen que teñamos a información de primeira man. Pois parece que a estas dúas mulleres non había que preguntarlles nada, dábase por ben feito o que se dicía delas sen máis. As dúas faleceron pouco antes de eu chegar a Santiago, no ano 1984. Non me deu tempo a saber delas nin a preguntarlles nada. Outra cousa sería tentar unha conversa razoable de ter a ocasión de que esta se producira. O dano psicolóxico prolongado no tempo é de supoñer que sería moi grande, tanto como para non poder manter unha conversa que levara a algún fin, unha mágoa. Todo o que a elas lles aconteceu é observado por min desde unha perspectiva feminista, porque entendo que o feito de pertenceren ao xénero feminino condicionou as súas vidas. Iso é o que manteño. Personalmente penso que viviron cara ao interior, que tiveron unha vida privada violentada pola condición sindicalista e de refugiados políticos que foron os seus irmáns Manuel, Alfonso e Antonio. Estes feitos provocaron que saísen a pasear cada día como única vía de contacto coa sociedade. Estas saídas supoñían para elas unha oportunidade de seren como os demais. Sen embargo, para a xente que os observaba, a súa presencia supoñía un certo desafío. Era mellor para os veciños de Santiago que María Coralia aceptase na imposición do medo e se quedaran na casa, recluídas. Polos comentarios publicados e outros logrados personalmente por min, podo concluir que a xente non quería velas. Preferían que se acocharan na casa, que non tiveran vida pública. Só uns poucos sabían do seu pasado e das humillacións por ser irmáns dos perseguidos políticos. As fotos. Só se publican no libro 4 fotos. 2 delas son miñas. As outras 2 foron cedidas polos autores ou depositarios. Non conviña neste caso incidir unha vez máis sobre a imaxe de Maruxa Coralia, tantas veces reproducida. Sabemos que en poucas ocasións estaban de acordo con esas fotos que lles facían. Logo, mellor será respectar a súa memoria e contarse e mostrar, nin buscar nin abusar do dereito á propia imaxe. Os feitos e as opinións. O relato pretende ser unha aproximación á vida destas dúas mulleres. Outra cousa son as opinións que cada quen teña sobre o sucedido e mesmo sobre estas dúas persoas. Uns porque as coñeceron e as viron pasear polas rúas, outros porque xa están mediatizados polo que se publicou sobre elas sen telas tratado. Parecía que María Coralia quedarían marcadas nunha foto fixa como a estatua que as representa na Alameda. Pois non. Hai unha historia persoal que nos debería interesar aos composteláns. E con ese ánimo foi co que eu escribín o texto que vos presento hoxe.
espacio privado, onde pasaron máis tempo das súas vidas. María Coralia foi no número 16 da Rúa Espírito Santo. Só tiveron este domicilio, que foi a casa familiar na que faleceron seus pais e parte de seus irmáns. A casa hoxe é propiedade de sobrinhos netos, pero xa ninguén vive nela permanentemente. Como todas as vivendas destas rúas da zona, ten baixo e un piso, unha porta con fuxivo e horta detrás da casa mirando ao oeste. A horta é soleada como é a parte esta da vivenda, a parte oeste. Chamoume especialmente a atención o reducido tamaño da vivenda para unha familia tan numerosa, de 13 irmáns, e onde tiña o taller de costura a nai das protagonistas. O espacio público. As rúas polas que paseaban eran desde Basquiños en dirección a San Roque, Algalia, Arriba, Cervantes, Preguntoiro, Calderería, Praza de Toural, Porta Faxeira e Alameda. Igualmente as rúas do Vilar e a Rúa Nova foron percorridas por elas dúas en múltiples ocasións cando chovía. Algúna vez pasaron polo Franco e mesmo chegaban á Praza do Obradoiro. Da súa presenza nestas rúas e prazas hai testemunhos gráficos e escritos. O regreso producíase polas mesmas rúas e por orden inverso. Foron mulleres solitarias, marcadas socialmente. Se elas axudaron sen querer a aumentar o estigma social, iso queda pendente de explicar para os entendidos en comportamento humano. Todo o que a elas lles aconteceu é observado por min desde unha perspectiva feminista, porque entendo que o feito, creo que está repetido. Vamos a ver, os cemiterios de Boixanga en Santiago e o de San Amaro na Coruña son onde repousan os restos mortais da meirande parte da familia Fandiño Ricard. Desde o ano 2014, os cadaleitos de María Coralia, como xa expuxo Pancho Candela, están xuntos nunha mesma tumba no Camposanto de Santiago, grazas ao mecenado liderado polo Ateneo e a Asociación Cultural Ogado. Foi impresionante para min descubrir que ao lado da dobre tumba tamén repousan os restos de Manuel e Antonio. Un lugar, Boixaca, por outra parte, que foi escenario de fusilamentos e represión durante a dictadura. As anécdotas. Eu coñecinas, foi o testimonio máis escoitado, seguido de eran as tres Marías, pero logo quedaron dúas. Unha choscaba o ollo, as mulleres miraban as mal, e as mulleres miraban as mal elas tamén. Outros aportes foron, unha era máis pequena que a outra, a máis pequena era maior, a máis alta era menor, e cousas polo estilo. Recentemente recibín un titular dunha reportaxe en prensa referida a unha veciña da Rúa Espírito Santo que viña a dicir que as irmáns non foran malas persoas, que incluso a ela lle salvaron a vida nunha ocasión de afogar na fonte. Xa vedes, na construción do mito, os malvados poden pasar a ser santos dun día para outro. A modo de broche final, eu escribín unha dedicatoria Bueno, creo que me perdí un pouco debido aos nervios, así que vou ler outra vez, antes da dedicatoria final, teño aquí este novo aporte. Non cabe dúda que as dúas están marcadas pola actividade política sindical dos irmáns Manuel, Alfonso e Antonio. Con eles ampliamos os lugares por onde transitou a familia, os cárceres de Santander e Pontevedra, onde foron a dar dous deles. A Coruña, onde viviu Alfonso e dúas das irmáns traballando de costureiras, e sobre todo a casa da Rúa Carricova, onde estivo refuxiado Manuel máis de 10 anos sen que fora detido. Viviu exiliado no seu propio domicilio, protegido polo sindicato CNT e os seus familiares. O barrio de San Caetano, onde viviu os últimos anos Manuel e onde viven outros familiares descendentes de Pilar Fandiño Ricard, a maior de todos eles. O Monte Pedroso. Este monte é un lugar de referencia na vida destas dúas irmáns porque foi un espazo de represión e castigo a onde se levaban os perseguidos para pasealos ou executalos. Asegúrase que tamén a elas as levaron ali, tan sequera nunha ocasión, para meterlles medo, asustalas e intimidalas coa fin de que colaborasen cos agentes no descubrimento onde se agochaba seu irmán Manuel. Algalia 32. Esta é unha vivenda na que se di que tivo a zapatería Antonio Fandiño Requeijo, pai das dúas mulleres. Este sería outro espazo público e tamén privado da familia que pertenceu á memoria das dúas protagonistas. En canto aos bares, restaurantes e cafeterías, innumerables son os establecementos hoteleiros de Santiago
nos que se mostran fotos das dúas mulleres nas distintas décadas nas que viviron. Nos últimos anos, sen embargo, retiráronse da exhibición 2 puntos de venda. Na Porta do Camiño, que se converteu o quiosco noutro tipo de negocio, e na Algalia tenda de fotografía e recordos, xa non ofertan á venda fotos en forma de postais de María Coralia. E agora, pois, a dedicatoria que teño por ao final. É dicir, os que non sodes mecenas, os que sodes mecenas xa teredes, pero esta é a miña dedicación aos que foron mecenas e quixeron unha dedicatoria persoal miña, e este foi o que lles puxe. Este libro é un homenaje a las personas anónimas en las que nadie repara cuando pasan por la calle. Se esperaba de María y Coralia que no tuvieran identidad, pero ellas persistieron en no ser ignoradas. Yo quise contribuir un poquito en su empeño. Gracias a ti por ayudarme en esta tarea. Esto es todo.